Non calamos Radio Castro. Benvidas e benvidos a Fora de Xogo, o podcast onde falamos das historias que realmente importan. Hoxe mergullámonos nas páxinas de I'm Obelix, a novela de Raquel Fernández Fernández que gañou o 16º premio Jules Verne da literatura xuvenil. Un premio convocado pola editorial Xerais que publica a novela. Pero, máis que un libro, é un espello da realidade en moitos institutos hoxe en día. Hoxe imos coñecer as tres caras dun mesmo problema, porque o acoso escolar non é só un conflito entre vítima e agresor. É unha escena na que sempre hai tres persoaxes, o que sofre, o que exerce e o que ten poder, e a obriga de paralo. Imos coñecer a Isma, a Alex e ao titor, Eduardo, personaxes do libro I'm Obelix. Sentámonos agora con Isma. Ten 14 anos e o ano pasado viviu unha situación que se repite en moitos institutos galegos e da que hoxe, de maneira moi valente, nos vai falar. Que tal, Isma? Como estás? Ben, mellorando e recuperándome. Bueno, Isma, moitísimas grazas por estares aquí e por darlle voz a moitas persoas na túa mesma situación. No libro que relata a tua historia, vemos que o ano pasado foi un curso bastante duro e que ti, por intentar integrarte, incluso chegaches a regalar caramelos e pau, non? Por que facías iso? Pois pensaba que así me deixarían en paz, que se era simpático, se lle daba as cousas e anse lle quitar as ganas de facerme sentir mal. A miña nai sempre me dicía que hai que ser bo coa xente, pero con eles nunca funcionou. Por que tardaches tanto en contar o que che pasaba? Acaso tiñas medo ou algo parecido? É que se o digo vanme chamar chivato e esas cousas e vai ser peor. E na casa tampouco quería preocupar a miña nai, especialmente xa tiña bastante co meu diagnóstico de TDAH. Cando és víctima, sentes que algo faz mal, que o teu sitio non é ali, sentes ganas de desaparecer. E agora, que lle dirías a alguén que estea a pasar polo mesmo? Alguén que estea a ser acosado no instituto ou fora deste? O primeiro, que non cale, que por moi grande que sexa o medo, cóntalo, e o primeiro paso para que o monstro empece a encollerse é denunciar. Chamanlle ser un héroe, como a Obelix, pero eu só quería ser un neno normal. Moitísimas grazas, Isma. Pero neste tipo de historias sempre hai outra perspectiva, moitas veces a do que golpea. Falamos un ano despois con Alex, o compañeiro que exerce acoso sobre Isma. Que tal, Alex? Como estás? Ben, ahora mellor. Alex, é difícil estar aquí. Moita xente pregúntase por que o fixeches e por que con Isma? Por qué? Porque era diferente. Era raro. Estaba sempre pintando. Preguntaba na clase cando non tocaba. Era un friki. Facíame sentir forte. Cando se máis rincou coas túas bromas, és alguén. Non pensas que o outro está a sufrir. Pénsao despois. Ou non o pensas e ninguén che di nada. E a túa familia? Sabían algo? O libro retrata moi ben as familias dos acosadores. O meu pai nin para min miraba. Tiña bastante coa mirar para a botella de viño. E de miña nai prefiro non falar. Oxalá mellor vou calar. E agora, ves as consecuencias? Tiveches que marchar do centro. Crees que foi unha boa decisión ou non? Enfadeime moito cando me dixeron, pero ao final creo que foi o mellor. No novo centro puiden comezar de novo. Tiven unha nova oportunidade e non tiven que facerme o guai desde o inicio e decidín pasar inadvertido. Houve unha profe que me axudou moito e agora por fin estou facendo o que me gusta, nun FP. Moitas grazas por estar aquí, Alex. E falamos agora coa persoa que está no medio do conflito, unha figura moi importante. Hoxe tamén nos acompaña neste magnífico podcast o titor de Isma e Alex, Edu. Que tal, Edu? Como estás? Estou ben, moito máis tranquilo dende que o problema se solucionou. Vostede é titor. Vía o que pasaba? Porque moitas veces a crítica está no profesorado que non quere ver o que pasa. Velo víao, pero non lle dei moita importancia. Pensei que eran cousas de nenos e evitei o problema. A miña xornada está ateigada de papéis, de reunións, de aulas con moito alumnado. É fácil caer no mentres non choren, non mou ficha. E iso é un erro gravísimo. Entón, sente que vostede fallou? O sistema falla. Non podemos ser impunes ante o acoso. A impunidade é a gasolina do matón. Se un profesor ve algo e cala porque non é a miña titoría, é tan responsable como o que acosa. Se a dirección non aplica protocolos, estamos a dicirlle ao agresor que pode facer de novo. Que cree vostede que aprendeu desta historia? Porque sempre se pode sacar algo positivo, non? Sí, que a denuncia non é opcional. O silencio fai dano. E que o noso traballo non é só encher cabezas de datos e protexer.
Temos que ser a estrutura de seguridade que impida que o instituto sexa unha selva. Pois moitísimas grazas por estar aquí hoxe, Edu. You're welcome. E o que acabades de escoitar é o que sucede hoxe en día en moitos institutos, non só galegos nin españois, senón de todo o mundo. O medo de Isma, a rabia mal xestionada de Alex e a propia responsabilidade do tutor. Tres caras do acoso que nos deixan unha mensaxe clara. En Aimo Obelix, Raquel Fernández non só nos conta unha historia, preséntanos unha visión da realidade. Dinos que neste xogo ninguén pode ser espectador. Porque ser diferente, ter TDAH ou simplemente ser un mesmo non debería ser unha traxedia. A traxedia é mirar para outro lado. A traxedia é pensar que son cousas de nenos. A traxedia é non denunciar. Denunciar para protexer aos demais. Denunciar para que non haxa máis vítimas. Denunciar porque, como di o libro, quen denuncia é un superheroe. Non esquezades, ante o acoso non hai impunidade que valga. Alzade a voz. Grazas por escoitarnos en Fora de Xogo. Lembrade, a próxima vez que pechedes un libro, as súas voces seguen aí fora. Até a próxima, nos vemos.